Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana vannos visitar o comunicador Pepe Capelán e a ilustradora pontevedresa Paula Cheser, que está a piques de publicar nos Estados Unidos o seu libro El Duelo. Tamén imos falar de Campás, un elemento que forma parte da nosa tradición e do noso patrimonio. Coa Asociación Cultural de Campaneiros de Galicia imos afondar no toque manual de Campás, patrimonio inmaterial da humanidade. No capítulo de festas esta semana temos de todo un pouco. Estaremos na Festa da Auga de Vilagarcía, na Feira do Cabalo de Meis, no Carme dos Pincheiros da Pobra ou no Festa Clown. Benvidos e benvidas, o Verán Verán, comezamos. Pois comezamos este Verán Verán no Concello de Vilagarcía, onde acaban de celebrar por todo alto a súa Festa da Auga. Sei que foi unha das edicións máis multitudinarias que se recorda o cadrar en fin de semana e tamén cunhas temperaturas inmellorables. Armados con caldeiros, mangueiras ou calquera outro artiluxo, milleiros de persoas botáronse á rúa para gozar e mollarse nunha xornada ben completa. Que tal, Dani? Que tal, amigos de Verán Verán? Hoxe vades a ver algo espectacular. Hai moitas festas en Galicia, moitísimas, pero esta é unha das grandísimas, non tanto pola xente, non porque reúne tanto aos máis pequenos como aos máis maiores. É a festa de San Roque, a festa de Vilagarcía Arousa, a festa da Auga. E hoxe é algo espectacular que vades ver, e non, mellor que eu vou contar. Vadelo ver, así que, amigos de Verán Verán, aí atendes a festa de San Roque de Vilagarcía Arousa. Disculpa si ves que últimamente contigo me... Vamos a ver si sacamos al santo y la fiesta rachada para adelante. Vimos todos los años e sempre imos detrás do santo, pero bueno, este ano como digo rapaz, pues vamos diante. Hoy me toca a mí salir a la calle. ¡Viva San Roque! ¿Y ahora qué vamos a hacer? Vamos a sacar el santo y a disfrutar. Estoy muy nerviosa, quedan 5 minutos para que San Roque... Aquí xa o tes cronometrado, non? Todo lo tengo. Esta é a persona que leva toda a vida aquí e ten todo... Toda la vida. Se falta un minuto xa... Muy nerviosa. Vamos a sacar o santo, non? A ver se empeza. Es que non se pode mollar o santo, non? É pecado, eso é pecado. Viñemos votar o primeiro chupinazo desta festa da auga. Exactamente, porque hasta que non votamos noso chupinazo, a xente non pode votar agua. Pero votou unha. Votou unha. Houbo algunha negligencia, non pasa nada. Estades nominados hoxe e só por... Creo que é pola cultura tradicional galega musical. Estamos representando un pouco pues, a música tradicional que para todas as festas é válida tamén para unha festa como esta. Ainda que a nosa festa hoxe está un pouco sufrida, pero aquí está. É o ano, porque é o ano dedicado á poesía tradicional, á tradición oral e a todas esas mulleres que transmitiron de nais a boas e boas a fillas e netas. E iso é unha maravilla. E hoxe estuvo aquí representado na Festa da Agua do San Roque de Vilagarcía. Hoy me toca a mí salir a la calle. Cantos anos levas na festa? Toda a vida, desde que empezou de forma improvisada, levamos aquí toda a vida. Esto empezou nos 80 e oficializouse no ano 1991. A que vexades que veñen hasta indios e escoceses, non? Hai que facer o indio sempre. Indio e escocés tamén. Que pasa aquí que a xente saca moitas fotos contigo? Bueno, porque hai que haber un Aquaman sempre. Hai que haber un Aquaman na festa. Alguén ten que asumir ese papel. No me pongas sobra porque esta noche se va a beber. No me... Esa da sulfato? Non, veña dar agua. De onde eres? Como? De onde eres? De Vilagarcía. E ti? De Barcelona. Eu non apojo, a mí non me joden. É o único que un salvavidas. Aí na máis, claro que sí. San Roque, San Roque, San Roque está menudo. Como San Roque, no hay ninguno. Viva a festa da auga e a
pasa de carril. Para vir a agua non fai falta vir armado, non? Armado non fai falta, xa no digo. Mira pai como é un fillo, xa. Cantos anos ten? 2 anos. E con 2 anos xa ves armado, rapaz. Pues me gusta cuando tiran el agua de los balcones, Con quen ves? Con quen ves? Vengo con mi amiga, con mi hermana. Hoy me toca a mí salir a la calle. Siempre lo haces, no me Estupendo, como sempre. El Mercury en directo, en Canal 7. Primicia, estupendo, estupendo. Que había moita xente de baixo. Buah, estaba cheo. Toca a mí salir a la calle. Siempre lo haces, no me Vemos desde Ribadeo e vimos un carro da compra que roubaron. No, collémoslo de la rotonda. Estaba robado. Sí, esto é locura de festa da agua, mirarse. Yo quiero salir en la tele. Si salgo en la tele, seguirme en TikTok y hacerme famosa, que así me gano la vida, ¿vale? ¡Gracias! En Vilagarcía seguimos agora para falarlles dunha nova edición do Festa Clown. A cidade enteira encheuse estes días de contos, comedia e música da man deste ciclo. A programación vai rematar este sábado logo de 6 intensas xornadas protagonizadas por compañías e artistas de primeiro nivel que fixeron gozar o público, a pequenos e maiores. A edición deste ano arrancou co espectáculo Minotauro de Nacho Flores e a gala solidaria por Palestina, Circo contra a Barbarie. Neste caso están a ver imaxes do espectáculo Charlatán Rodríguez da compañía Rondos Pequenos, unha proposta que tivo lugar na praza de Rabella da cidade. Xusto antes desta proposta, houve outra na que, como todos os anos, incluíu unha vertente social coa implicación dos usuarios de con eles, porque o Festa Clown non é só unha celebración do circo contemporáneo, senón tamén un punto de encontro para diferentes xeracións e culturas, un espazo onde a linguaxe xestual e o humor escénico volvense ferramentas de diálogo e reflexión social. Un ano máis, esta proposta amosouse como un referente do humor e do circo como ferramentas para construir un mundo mellor. Bueno, non hai parroquia en Galicia das máis de 3.700 que temos onde non haxa polo menos unha campá. As campás e o seu son forman parte da nosa paisaxe e do noso patrimonio material e inmaterial. Aquí en Galicia teñen moito arraigo, pero cada vez é máis difícil atopar a xente que a saiba tocar. Nos vindeiros minutos imos falar aquí no programa coa Asociación Cultural de Campaneiros de Galicia, un colectivo que busca manter viva a linguaxe das campás, promovendo a súa historia e a súa tradición. E temos aquí no programa no Verán dende Sanxenxo a dous membros deste colectivo, a Rogelio Vieites e Antonio Gómez. Que tal? Moi boas. Buenas tardes. Benvidos ao Verán. Bueno, antes de nada, quixera preguntar un poquinho por este colectivo, por esa Asociación Cultural de Campaneiros de Galicia, un poquinho, pois por como xurde, non, esta entidade e un poquinho, pois, esos obxectivos que xa comentaba agora na presentación, non? Sí, Pois a asociación xurde xa fai casi 4 anos, xurde coa inquietude de conservar o toque manual de campás español. Antes de que a UNESCO o declarara ben material da humanidade, iso, a raíz desa declaración, danos un pulo hacia adiante, e o que nos xuntamos somos campaneiros, e non só campaneiros, sino tamén amantes das campás de toda Galicia, e asociámonos. En iso estamos con 3 obxectivos, basicamente, que a catalogación de campás, a recollida de toques manuais, porque en Galicia cada día quedan menos campaneiros debido á electrificación das campás, e a difusión e conservación deses toques. Bueno, pois de todas esas cousas que non é pouco, imos falar nos 20 minutos, pero claro, antes de nada teño algo de curiosidade por saber un poquinho tamén da vosa historia, un poquinho de cando, como aprendechedes a tocar as campás, quen vos ensinou, que supoño que cando erades máis ben cativos, non? Sí, de pequeno, o mellor andas ali atravesado pola parroquia, e o cura o mellor algún día diche entonces queres axudar ou así, tal. No meu caso, por exemplo, aquí en Caleiro, Vilanova de Arousa,
pois empezaría con 10 anos a empezar a axudar na misa, todo eso de monaguillo, e ali os monaguillos tocan a campana tamén. Sí, perdón. Nada, eu veño da parroquia de San Miguel de Pereiras, en Mos, basicamente casi parecido a Rogelio, solo que ali sí que no verán, sobre todo nos xuntábamos os rapaces con un señor que era o sacristán, xa un señor maior, pois nada, por ali lidábamos e andábamos con ele, fomos aprendendo pouco a pouco, algúns quedamos, outros seguiron a súa vida e eu engancheime un pouco a isto. Claro, é un pouquinho a dificultade que temos agora mesmo, non? De que, bueno, xa moitos rapaces e rapazas pois xa non van á misa, entón, claro, moitos menos que teñen esa opción de aprender un poquinho como se transmite, non? Agora parece que a través de unha asociación como vos a ir tirando, non? Desa rapazada, non? Para que tamén non se perda, porque senón non hai maneira de que se transmita aos demais, non? Nos o que estamos vendo é que a raíz da asociación temos moita rapazada asociada, é rapazada que nunca tuvo contacto co mundo das campás e siquera nunca tuvo contacto tampouco cas igrexas ou ca Igrexa Católica. É xente que lle chama a atención, ao final a campá é un instrumento de percusión e lle chama a atención iso. Sí, ademais, aquí xa dicía eu antes, non? O arraigo que ten en Galicia, tamén creo que tamén noutras zonas de España, tamén en zonas de Portugal, o arraigo que ten en Galicia e que a día de hoxe, ainda que cada vez queden menos campaneiros, non? Tamén polo que decía Antonio sobre a electrificación dos campanarios, pero que sigue tendo moitísima presencia, forma parte, non? Eses sons forma parte tamén da nosa identidade e tamén do noso día a día, non? Sigue moi presente, non é así? Pois sí, que o problema foi nos anos 90, 80 e tantos, perdeuse unha generación de ensinanza, lo? A xente que daquela, nos anos 90 sabía tocar a campana, ou poñer os martelos automáticos, esa generación dos 80 e tantos, 90 e pico, 2000, non aprendeu. Ahora se toca automático ou en algunha parroquia así máis ben da aldea que aprendan a tocar. Nas cidades é máis difícil encontrar xente que sepa tocar as campanas, xódenlo. Pero bueno, ca asociación vas encontrándote, sobre todo cativos que suben un día mellor de broma ao campanario por un obradoiro que facemos nós, suben, tocan, e ben que lles gusta, repiten normalmente moitos. Mira, decías agora unha cousa interesante, non? Que parece que nas cidades como que están un pouco máis desconectadas, dicía agora, en Galicia hai arraigo, ten moita tradición isto de tocar as campás, máis no rural se cadra, non? Sí, no rural, sí, porque nas parroquias pequenas a xente conócese máis, é outro ritmo de vida, nas cidades corre, collo coche pa aquí, pa traballo, pa tal, base dese, non... pero na cidade a vida máis tranquila. E teñen un peso especial en Galicia as campás ou é, digamos, algo que podemos estender ao conxunto da Península Ibérica? Ou aquí temos un cariño máis especial ás campás aquí en Galicia? En Galicia penso que sí. E nas aldeas repito moito máis. Se non toca a campana parece que falta algo na parroquia. Sí, Antonio, que... Sí, no, eu digo que vamos a ver que en Galicia somos a única asociación por ahora, pero si nos vamos a Castilla e si nos vamos a Aragón, cada cidade, cada pueblo ten a súa asociación de campaneiros. O sea, incluso entre eles, pois hai unha rivalidade sana, aquí ainda non está, aquí ainda somos un pouco máis cerrados para iso. Bueno, aparte, claro, esa utilidade que tiñan, non, as campás, porque as campás teñen unha linguaxe, un código que nos sirven para transmitir moitísimas cousas, e claro, perdemos campaneiros, pero tamén perdemos coñecementos alrededor desa linguaxe das campás que está a caer en desuso, de feito moitos toques estánse perdendo e tamén un poquinho ese o vosso obxectivo, non? Que non se perdan. Claro, porque hoxe en día cos traballos, con todo as ocupacións que temos todos, o que intentamos sobre todo é que, por exemplo, nas parroquias que se poida, o repique de festa, cando unha procesión os días de festa, tal, porque ir tocar todos os días enterros, cabodanos, é moi complicado, pero bueno, algo é algo, e polo menos que non se perdan os toques, que polo menos a xente siga sabendo como son os toques, pois é o que intentamos. Eu equiparo un pouco a cando nos anos 80, 70, 80 se recollidas das pezas tradicionais galegas de baile de música que estaban polas aldeas perdidas, as pandereteiras, os gueiteiros. Nos queremos chegar a ese punto.
hai un campaneiro maior, peligra porque os toques de campás non están en ningún libro. Entón están na cabeza dese señor, recollelos, documentalos, aprendelos e transmitilos. Dadesvos cuenta que, por exemplo, volvendo ao baile galego, todos sabemos quen son os artesanos de gaitas, Seivane, en Galicia temos un único artesano que Enrique Ocampo, desde o ano 1600, é o único artesano de España de facer campanas. O sea, iso temos que, todo o que sabe esa xente, temos que recollelo e guardalo e transmitilo. Falando, bueno, un poquinho da linguaxe, seguindo un poquinho por esa liña da Rogelio, a clave, digamos, do que sabemos todos, non? Os que non temos nin idea, sabémoslo todos, non? Que hai o toque para as festas e o toque de que morreu alguén na parroquia, pero claro, antigamente había moitísima información, cando non había nin radio, nin internet, nin moito menos, que se daba a través das campas. Que utilidades tiñan máis alá destas que todos coñecemos, de festas e mortos? Moitísimas. Por exemplo, hai en pueblos que depende o toque, o terminar o toque, ainda se lle metía, imagínate, como un toque como se fora morse, indicando que parte do pueblo lle había que dar o aviso. O sea, se fora aquí en Sanxenxo, se sonaba a campana, pues non mismo que fora la contra Porto Novo que fora la contra Dorrón. O sea, polo sonido a xente sabía para onde era a noticia esa, o sea... Si, eu distinguiría os toques de campanas entre dous grandes bloques, o bloque civil e o bloque religioso. Vale, as campanas servían para todo, para o que te imagines. Por exemplo, a modo de exemplo, na Catedral de Braga todavía existe un cuadro con unhas casillas e cando ardía nunha parte de Braga, pois ardeu no barrio de tal, 3 toques. Quen sea, iba ali, dáballe 3 toques a campana lume, porque as campanas todas teñen nombre e todas teñen a súa utilidade. 3 toques e os bombeiros sabían a que barrio tiñan que ir, e a xente sabía en que barrio ardía. Outra curiosidade, por exemplo, en Mondoñedo, hasta o século pasado, había o toque a parto. O toque a parto. As campanas explicaban, as campanas daban unha señal cando unha muller se poñía a parto. Que pasa? Que como só había un par de matronas ou unha matrona, o obispo de Mondoñedo, a finales do século XIX, proíbe o toque a parto, porque o resto das mulleres, ao ir a campana a tocar a parto, se poñen nerviosas e a matrona non daba feito. Tamén existía o toque, que está totalmente perdido, o toque a agonía. Cando alguén agonizaba, dábanse 33 toques na campana maior, matando o toque, quero decir, apretando o badal contra a campana para que a campana non vibrase. Entón dábanse 33 toques. Cando o reproducimos é un toque realmente agónico. O obispo de Santiago, creo que o de Mondoñedo, se non me equivoco, proíbeno despois na gripe do 18, porque causa alarma social. Claro, estaban todo o tempo dándolle agonía, claro. Dice, cerciores el campanero que realmente el agonizante está agonizando, no está enfermo. Porque a veces tocaban o alguén que se... Claro, non sabes. Non terían chollo, primeiro toque agónico, logo toque a morto, claro. Pero, o sea, con iso quero decir que as campanas valían para todo, para o que te imagines. Mortos, o morto, si é home, si é muller, si é o pai do cura, o irmán do cura, si é obispo, si é o papa. Incluso hai parroquias que temos documentado que según sea a carreira máis larga ou máis corta, o difunto era máis maior ou máis novo. O sea, valían para todo. Valían para empezar a traballar e para acabar a traballar. Claro, tamén ia ir a... As horas, o mellor, a hora do Ángelus, o mediodía. Claro, as horas de ir ao xornal, quizáis, non de ir á terra, tamén todo iso, non? Había un dito moi famoso na miña zona que cando toca a oración manda joder o patrón. Quero decir, cando o campaneiro toca a oración, acabouse o traballo. Acabouse o chollo e... O sea, nadie se podía decir, sigue traballando 2 horas máis, non? Tocou a oración, se acabou. E unha utilidade que xa comentabas ti agora, Antonio, os incendios, non? E vímola agora, non? Vímola aparte, bueno, seguramente en outros moitos sitios, pero bueno, o que busquei por aí, na Estrada, tivemos o caso dunha parroquia na Estrada que tocou ese toque, a ver, como lle chamaban ese toque? O toque de incendio... Arrebato, non? Pois tocou o arrebato na Estrada. Un asociado que se chama Pedro, que é asociado noso, ali no santuario de Requián, na Estrada, pois sí, foi
para 10 días por Sí, aí. sí. E tamén, por exemplo, na provincia de Zamora, que tamén está sendo moi duramente castigada por esos incendios forestais, houbo xente precisamente que se puxo alerta e que, bueno, se puxo, digamos, mans a obra para escorrentar o lume das súas casas grazas a que tamén tocaron un arrebato nas campas da vila, Iso non? era habitual, quero decir, o toque arrebato utilizábase tanto para lume, pero quero poñervos o mellor en contexto na invasión francesa. Cando chegaba o exército enemigo, tocábase arrebato para que a xente se refuxiase dentro das murallas nas cidades e nos pueblos se refuxiasen e se defendesen do invasor, do lume, de calquer desgracia que pasara na parroquia, tocábase arrebato. Pero a ver, xente nova como a min, si de repente empezan a tocar as campas ali de San Salvador de Poio, ali da miña parroquia, se empezan a tocar a arrebato, eu entérome de que lume ou unha invasión francesa ou non me entero. Como mínimo sabes que algo pasa. Aquí algo está pasando, non toca así Non é un normalmente. toque, digamos, É moi apurado. tranquilizador, non? É que o toque a lume, te imagina, tarda esa casa de aí de enfrente, está aquí o campanario, e non está o campaneiro. Pois ti que non, ao mellor non sabes tocar, subes e podes darlle as campanas para diante, si tú eras urgencia, saberías ti que aprendías a tocar rapidamente. Poñerías a tocar, e a xente daríase cuenta e algo está pasando, porque é apurado o tema. Non é un toque que teña un ritmo definido, non é un toque que teña unha estrutura, como é o que dice Rogelio, como calquera podía tocalo, pois é un toque a batalla, a arrebato. Bueno, estamos a falar dun código, dunha linguaxe, pero claro, a miña dúbida é difícil de transmitir aqueles que o sabedes e aqueles que non o sabemos, é difícil de aprender partindo de todo, non? De todos os distintos toques que hai. Para nada, no. Nos obradoiros que facemos, temos nenos desde 8 anos a señores de 60, e na primeira vez colles o gusto, na segunda empezas a aprender e a cuarta ou quinta vez con algún toque te vas para casa. Home, aprendelo todo. Eso é a base de moita práctica tamén, claro, non? Ainda nós aprendemos como para sabelo todo, pero bueno, o saber non ocupa lugar, o sea, o estar metido vas aprendendo cousas e aparte non se tocan no mismo nunha parroquia que noutra que está a 20 km, e sempre é bo aos que nos gusta isto saber como tocan en Mos, en Vigo, en Coruña, en Carballo, por exemplo, ou na Estrada ou en calquer lado. Pero bueno, sempre hai que aprender de todos. Iso é o bo do linguaxe das campás, é que cada parroquia ten o seu linguaxe propio, cada parroquia. O sea, non é cada zona, é cada parroquia. E iso que se está perdendo ca automatización, é o que tratamos de recuperar en parte. Ahora que dicías, Antonio, o deses obradoiros, non? No que ensinades a rapazada de 6 anos, bueno, desas idades, como facedes, non? Nesas actividades, para que, claro, os rapaces ten que ser algo divertido, ten que ser algo que lles guste, que o pasen ben. Como é esa actividade para que os rapaces conecten coas campas? Bueno, pois os rapaces o que lle explicamos primeiro que é unha campá, en que consiste, tal, xa eles o que queren é subir a torre, pois relajadiños, miramos as vistas, sin medo, e no momento que lle das un toque asustan, o primeiro toque, pero xa eles despois, bueno, pois veña, vaille dando, vaille probando, dalle daqui, dalle dali, e os rapaces divírtense, porque todos fomos rapaces e todos nos gusta facer ruido, e parece que facendo ruido facemos trastadas. Claro, pois sí. Bueno, temos aquí dous exemplos que nos trouxestes, unha máis pequerrecha, outra máis grande, tamén os tamaños tamén eran importantes, ahora claro, é un código que ten diferentes, digamos, non sei se decir tons ou intensidades, non? E tamén en función do tamaño, claro, esta que é pequerrecha, non? Se a comparamos, por exemplo, ca da Catedral de Santiago... Bueno, faría falta 100 destas. Precisaríamos aquí un remolque para traela. A Santiago el Mayor da Catedral de Santiago pesa 3.560 kilos, está de andar nos 40, 35 que levantín eu antes, pero aquí, con estas dúas, o que te podes facer unha idea, é unha parroquia normal, unha parroquia de pueblo, sempre se di grande e pequena. Bueno, mellor a diferencia está moi diferente, non? Pero se esa fora un pouquichiño máis grande, xa teríamos grande e pequena. Isto é o que nos podemos atopar, digamos, en xeral en calquera parroquia galega, non? Normalmente son dúas campanas, a grande e a pequena, non habitual dunha parroquia normal. Tamén é importante todo o que non se escoita, pero que tamén se pode apreciar, non? Achegándose moito, pois todo o que está escrito, non? Nas campás, non? Sí, por exemplo, por diante normalmente suele ir unha cruz,
isto nas campás de iglesia, non? Sí. Por exemplo, as de barco, que tamén as hai, o Sí, mellor hai torres de reloxo que non teñen... Exacto, as de barco mellor poñen o nombre do barco nada máis e tal, que hai en algunha igrexa en Galicia que hai algunha campa de barco, porque ten o ter as inscripcións sabes que foi dun barco, pero bueno, os casos contados. Por exemplo, normalmente a maioría hai varios fundidores, non? Esta de Juan Liste da Estrada, na parroquia de Orazo, que este xa non fabrica. Por exemplo, suelen ter o ano por diante, por aquí pola parte de abaixo, chámase Yesinete normalmente, está o nombre do fundidor e de onde a puxeron. Aquí pono, aquí nos cordós, aquí ao redor, pon fundida por Juan Liste en Orazo e o ano aquí arriba. Esos datos son os que nos axudan a saber a época, porque esta campana ten 113 anos agora, pero vas por parroquias, encontraste casos de campanas do século XVI, XVII, por exemplo, en Ceciñanse é unha campana que vai facer 450 anos, que repararon os xugos este ano, porque cando te encontras unha campana de 200 anos para atrás, tens que pensar cantas generacións túas escutaron esa campana, teus tatarabuelos, os tatarabuelos deles, o sea, campanas con 4 e 5 siglos de historia. Están mirando de facer BIC, o sea, bien de interés cultural as campanas de máis de 300 anos. Claro, porque estamos a falar dun ben inmaterial, non? Declarado pola UNESCO no ano 2022. Ese son manual, ese toque manual das campás é un ben inmaterial, pero tamén falamos dese ben material, dese ben patrimonial, como este exemplo que é un ben que temos espallado por toda Galicia, non? Non é só a cuestión do son, senón tamén esa cuestión da riqueza patrimonial, que a fin de contas é un monumento, non? Como é un campanario, xa dicía antes, non? 3.700 parroquias que temos en Galicia e demais torres, etc., non? Ti contalle normalmente a 2 campanas por campanario mínimo, porque algunha capilla pequena ten unha campana, pero normalmente calquer iglesia parroquial ten 2 como mínimo. Claro. O sea, e parroquias que teñen a igrexa, logo unha capela, logo non sei que, logo non sei canto, non? É dicir, eso xa como mínimo, pero normalmente que sea, mellor en cada parroquia titas de contar unha media de 4 ou 5 campás por parroquia, entre a parroquial, capillas e tal, o sea, que multiplicarlo polas parroquias de Galicia e ainda son uns cuantos miles. Supoño que ainda non teremos o cálculo, non, a cifra exacta de cantas campás temos en Galicia, pero estades niso, non, nese proceso de catalogación. Contanos un poquinho como está sendo ese traballo. Estás catalogando un asociado noso, bueno, 2. Un é Stanislao Fernández de la Cigoña, que xa publicou varios libros de patrimonio cultural, histórico e patrimonial de Galicia. Estás catalogando Xosé Trollano, que é outro asociado da zona de Ferrol. Levan casi toda Galicia, creo que lle queda parte da provincia de Lugo, algunha pequena parte, algo de Lugo e Ourense, pero o resto casi está todo catalogado. Eles van por 6.000, por 6.000 campás. Contan que andarán... Lugo, Ourense, hai moita parroquia pequena. Hai moito concello, claro, está moi repartido aí, na aldea. Contan que irán pola mitad, máis ou menos. Pola metade. Eu, por exemplo, colaboro con eles tamén. Eu estou na comarca miña, Salnés, Arousa, estou intentando botarlles unha man e catalogarlles as das igrexas da zona. Hai que axudar. Que había che preguntar, non? Porque sei que andiveches aí por aquí polos Salnés outro día, por exemplo, por Meis tamén recollendo esa información. Así por aquí pola comarca, pola zona de Arousa, algo que destacar, digamos, algunha cousa que quedaras ti, digamos, carai o que hai aquí. Destacar, bueno, xa o dixen antes, a campá menor da iglesia de San Benito de Ceciñáns, que é de 1637. Traballiño costou encontrar o ano, porque tiña como óxido, claro, e costoume, pero bueno, aparte, aquela ten un San Antonio gravado, ten o escudo dos condes de Valladares, que son os do propio Pazo, e despois encontrime aquí no Salnés que hai varias campanas de volteo, pero non están para voltear. En Santo André de Barrantes, en Santa Baía de Ribadumia, hai 2 de volteo grandes, andarán nos 500-600 kilos cada unha, que xa é unha campana... E esas son de volteo. Sí, pero non está o mecanismo para voltealas, porque igual aparece no atrio da iglesia. En plan, a campana podese tocar, pero sin voltear. Pero
curiosas, son as que máis nos chaman a atención cando é unha de volteo ou unha campá moi antigua. Para min son antiguas cando teñen de 200 anos para atrás. Porque unha campana con 20-30 anos, sí, dache curiosidade a mirar como é, quen a fixo e tal, pero cando ves unha campana 200 anos para atrás... Sí, ten o seu valor aí, claro que sí. Claro. Polas generacións que escoitaron ese mismo sonido, o sea... E meu pai, por exemplo, de Cambados, xa de Feciñáns, eu digo, o sea, cantas generacións da miña familia escoitaron aquel son, é o que che chama a atención. Bueno, pois agora que falas desa campa de Feciñáns, quedamos en Cambados porque nese municipio foi onde hai uns meses organizachedes aí un encontro, contaros un poquinho, bueno, como foi esa iniciativa e, bueno, creo que veu xente de toda Galicia, non? Sí, bueno, a maioría eran de Cambados, veu xente de Vigo, de Santiago, o sea, así espallados, o 70% eran de Cambados. E xente xoven, desde os 8 anos hasta algúns de 80 e tantos anos. Xa non estaban para subir no campanario, pero bueno, tocaron desde abaixo. Pero bueno, foronse ca satisfacción de escoitar a historia das campás de Cambados, que non sabían. Porque ao mirar as catalogacións, por exemplo, chegamos á conclusión de que un señor, Joaquín Pérez Fiel, me parece, foi o que donou a campana maior da Iglesia de Santa Mariña, e o seu fillo, porque foi 20 anos despois, cambiaba o segundo apellido por Mascato, pois donou a campa menor da iglesia do hospital. Por eses datos podes chegar ao pasado e mirar quen dona esas cousas, son as curiosidades que te encontras o ir de campanario en campanario. Bueno, pois imos a outro campanario, ademais moi especial, porque claro, non se inaugura un campanario todos os días, no concello de Redondela, na parroquia de Reboreda, acaban hai nada, hai cuestión de días de reinaugurar o seu campanario, así soaba o día da inauguración. Bueno, pois aí estamos a escoitar, non, ese toque das campás de Reboreda. Contanos un pouquiño que pasou aí, porque creo que foi un raio, non? No 2022 ou por aí, non? Sí, aí no inverno do 2022, a 7:05 da mañán, sabémolo porque o reloj da iglesia parou a esa hora. O tempo conxelouse aí. Fundiu todo, que hai un rayo que pois destrozou a torre do campanario, destrozou parte da iglesia, calculan que 200 kilos de pedra caíron ao chan. Incluso o coche do cura caíu unha pedra encima, bueno, un escándalo. Un escándalo. Aí xuntáronse moitas voluntades, cunha axuda da Xunta de Galicia, de 300.000 euros, reconstruíron o campanario. Estuvo a cargo de Pelayo, que é un artesán canteiro excepcional, Epili, arquitecta, que foi a que levou todo, Saja, o cura, que é outra persona impresionante, e alá nos chamou para que eles querían, como ali non hai campaneiro xa, querían voltear a campá, recuperar os toques e facer un obradoiro. A nosa sorpresa que levamos feito a obradoiros pequenos por toda Galicia, o de Cambados xa foi interesante, pero de Reboreda foi un éxito. O sea, claro, como se viu esa xornada? Porque claro, inaugurar un campanario no século XXI, pois claro, xa non é o habitual, supoño que está ali toda a veciñanza, non? Parroquias do lado, institucións religiosas tamén, nada, pois ali 2 horas enseñando toques e despois un volteo de hora e media da campana maior coas pequenas e nada, facendo festa. A verdad que foi un día de festa impresionante. E repetímolo 9 días despois, a víspera da festa, con outro pequeno obradoiro que xa máis tranquilo, xa os nenos máis para aprender, máis para os nenos, para eles. Claro, que agora precisan, en Reboreda precisan un campaneiro ou campaneira, non? Precisan un campaneiro en todas as parroquias de Galicia. É que o primeiro día moita xente sube baixa, o que sea, se aquel día o 5 de agosto foi, se non subiron 200 persoas ao campanario, pero nais con fillos, xente maior, mismo parroquianos que nunca habían subido. Claro, sí. E como tiñan a oportunidade, pois vou para arriba, e así foi. Oye, pois os parece que damos con esa boa nova, con esa reinauguración dese campanario no concello de Redondela e con esa satisfacción de estar a falar pois dun toque de campás, un toque manual de campás, como temos aquí en Galicia, declarado Patrimonio Inmaterial da Humanidade pola UNESCO, ni máis ni menos que, bueno, ese obxectivo, non? Preservalo e que se siga difundindo, non? Este patrimonio que temos, material e inmaterial, insistimos, non? Sí.
Bueno, pois eu quería decirvos que estades todos convidados aos ensaios que temos na Catedral de Santiago, porque nós somos a Asociación Cultural Campaneiros de Galicia, somos os campaneiros da Catedral de Santiago. Tocamos a man todas as solemnidades e 2 veces ao mes o Cabildo deixanos ensaiar na Catedral de Santiago. Son ensaios abertos a todo aquel que queira vir, mira a Catedral de Santiago, mira o campanario e proba as campás de Santiago, que son unha verdadeira pasada. Pois claro que é unha oportunidade tamén pois para aprender a tocar as campás e disfrutar con outra perspectiva desa xoia que temos aquí en Galicia como é a Catedral de Santiago, non? Bueno, pois se os parece, deixámola aquí, moitísimas grazas por vir ademais tan cargados o verán, para repoñer forzas, se os parece, propoñemos aquí un brinde con Martín Codas, pasalle a Antonio. Moitísimas grazas, de verdade, pois, por achegarvos ao programa e aprendernos tantas cousas tan interesantes sobre as campás que temos en Galicia. Graciñas. Gracias. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Aquí seguimos no Verán, imos agora ata o Concello de Meis, a súa feira anual do cabalo. A tradición mantense ano tras ano nun evento que continúa a ser toda unha referencia na nosa contorna. Unha cita organizada pola Asociación Ruta Rumba e o propio Concello que, máis alá desa feira, inclúe outras moitas propostas como un paseo cabalar, un concurso morfolóxico ou unha proba de andadura federada. Moi boas, Dani, que tal, amigos de Verán? Aquí estamos na Feira Cabalar de Meis. Xa vedes como está isto, desde as 8:30 que se abriu o recinto non para de chegar xente para disfrutar de todo o que temos aquí, que non é pouca, sobre todo do protagonista, dos cabalos. Mirade que maravilla teño aquí detrás miña. Da jora reparelle, quen andaba no churreiro, anda carabela e rosa, anda ramalliño enteiro. Que raza é? É un español. Español, e canto tempo ten? 2 anos. 2 anos, ainda é noviño. É moi novo, sí, é un potro. Que vindes todos os anos aquí á Feira Cabalar? Pois sí, se podemos aproveitamos sempre, vimos aquí. Bueno, dime a verdad, este é para vender? Isto ven para todo. Ven para os curiosos que o queiran ver, para cubricións, ven para... Se hai que non pague ben, vendemos tamén. Tamén, porque pasa falta. Bueno, a min daríame pena desfacerme dun animal tan bonito, Sí, pero os cartos tamén son bonitos, Por eso pesaba tanto animal. Bueno, vemos que aquí hoxe non hai solo cabalos, tamén hai outras razas, non? Hai de todo como un boutique. Bueno, xa é raro ver... Este é un burro, non? Sí, unha burra. Unha burra. É a mansiña que me está poñendo cara de amor. É manso, é. Bueno, pois a verdade é que empezamos moi cedo e, bueno, pouco a pouco foi chegando a xente, certo que é un día de calor e a xente, bueno, pois evidentemente ven un poquinho máis tarde para que os animais sufran menos, pero bueno, moi ben, a verdade é que moi ben. Agora hai moito ambiente, hai moita xente que ven pola feira en sí, non polos concursos, que é algo que se queda moi poucos concellos e eu creo que temos que seguir apostando porque é unha pena que isto se perda e, bueno, pois vale a pena o esforzo que estamos a facer. Bueno, que tal, disfrutando aquí da Feira de Meis? Sí, moi ben. Eres aquí da zona? De aí, de Campañón. Vale, entonces ves todos os anos? Sí, todos os anos, non nos perdemos ni unha. E que, como estás vendo este ano o ambiente aquí? Moi ben, moita xente, bo día, que é o importante de todo. Perfecto. Disfrutando do día, maravilloso, hai bons animales, é como gusta a min. Topou algún favorito por aí xa? Aquí hai varios favoritos, non hai un solo, hai varios. Hai varios. E usted ten algún? Eu non, na casa non, pero o meu fillo, miña nora teño. Pues aquí lo que vemos es la andadura galega, que é unha disciplina que se practícase principalmente na Galicia e no norte de Portugal. É unha disciplina que no resto de España non ten moitos aficionados. Hai distintas categorías tamén, e para eso necesitamos 2 xuíces, uno está aquí na saída e outro témolo arriba. Eles van vendo se o cabalo cambia de paso ou non cambia de paso, e tamén puntúase o tempo en el que se termina de facer a carreira. E a final, pois van, a final da temporada, hacemos un campeonato galego.
mucha calidad, buen ambiente, mucho público, con lo cual bien, muy contento. Tercera edición y cada año, por lo que se ve, bueno, vamos sumando adeptos y nuevos inscritos. ¿Hay algún ejemplar que te haya llamado la atención especialmente? Hemos comenzado con los caballos de pura raza española, siempre son un poquito más aparentes y más vistosos que los caballos cruzados en sí, con lo cual los animales que hemos visto hasta ahora y hemos juzgado, la verdad es que tienen una muy buena calidad. Son ganaderos principalmente gallegos, de cerca de principalmente la provincia de Pontevedra, pero alguna zona de Coruña, Santiago, y bien, bueno, son caballos casi todos ellos conocidos de otros eventos cercanos, pero tienen mucha calidad y a medida que los animales van concursando van adquiriendo más cualidades y mejores puntos. Muy ben, estamos aquí co propietario da campeona de hoxe, campeona española absoluta, Sí. ¿no? Que tal, que se sinte? Bueno, unha satisfacción. Unha satisfacción. Usted que ten solo esta yegua, ten máis? No, ten esa outra aí tamén. Ah, é amante dos cabalos entonces de sempre. Sí, sí. É que ten que ser unha satisfacción grande traer un animal e que se Sí, mantenga claro. un premio así. Dá gusto. Que é, daqui de Meis usted? No, son de Teo. De Teo? De Teo. E suele vir aquí á feira? Sí, todos os anos. É a primeira vez que gana? No, xa ganou máis veces. Entón xa está usted acostumbrado. Bueno, non sempre se gana, pero bueno. Solamente los morfológicos alrededor de 70-60 inscritos, que es un éxito. Daros cuenta que en un nacional, en un concurso nacional, se suelen meter más o menos unos animales parecidos, es decir, 60, 70, 80. En un nacional muy potente, cerca de 100. Esto es un regional, autonómico, con lo cual meter 60 o 70 animales es un éxito total. E do Concello de Meis saltamos agora o da Pobra do Caramiñal, a Festa do Carme dos Pincheiros, unha celebración tamén con moita tradición coa música e os desfiles de xigantes cabezudos como principais reclamos. Moi boas, Dani, que tal, amigos de Verán Verán? Aquí estamos na Pobla do Caramiñal. Estamos a isto de ver bailar aos cabezudos e aos xigantes aquí na Pobla. Non vos perdades detalle porque isto é un espectáculo. Viño de bailar morena, viño de bailar, viño de bailar morena, viño de bailar. Moi buenas, chicos, que tal, disfrutando das festas? Pois sí, vimos todos os anos. Todos vamos. E xa collestes os 3 días aquí? Sí. Oxe para rematar, non? Hombre, hoxe hai que ver a Olympus un pouco, non? Ai, hoxe hai... Malos cabezudos, a Virgen do Carmen. Que? Algún pariente mariñeiro por aí? Non, xa morreron. Bueno, se toca a ofrenda, entonces. Mas se toca a ofrenda. E ti que eres daqui tamén, da zona? Sí, son de Palmeira. E non fallas ningún ano? Non, non falla ningún ano. Veño sempre. Eu veño de Rianxo. Pero a festa conoces, seguro? Pois si, hombre. E que pasou, os 3 días xa por aquí? Non, hoxe na máis. Hoxe na máis. E que, bonito todo? Hombre, claro, xa se ve. Xa se ve? Xa se ve. Viño de bailar morena, viño de bailar, viño de bailar morena, viño de bailar, viño de bailar morena, viño de bailar, viño de... Estamos con Suso, presidente da Comisión de Festas. Sí. Estaba vendo que hai moita xente con este collar, non, tan peculiar? Este é o escapulario do Carmen, da Virgen do Carmen. Sodes unha cofradía, entón? Pertenecemos á cofradía do Carmen e eu agora neste momento pois, son o presidente da Comisión de Festas. E bueno, como está vendo este ano entonces a festa, sendo presidente? Eu estou na vendo moi ben. Non hai máis que mirar a xente que hai, que a máis ainda está aquí, salindo a Virgen. Pero hai máis xente por a calle, xa collendo sitio pois para vela pasar e todo. Viva quen o ten na man, para bailar veño eu. E que tal, como estás vendo este ano as festas? Pois moi ben, a verdade é que moito ambiente. Onte no San Juerguins houve moitísima xente, polo que me comentaron na plaza na orquesta estaba cheo tamén, así que moi ben. E hoxe xa vemos como está isto. Xa vemos. O domingo do Carme dos Pincheiros sempre está igual. Sempre, a Pobra nunca falla. Non falla. É que hoxe vas quedar a noite a ver a Olympus. Home, habrá que quedar. Habrá que quedar, disfrutar un pouquiño. Moita xente, moitísima xente. Moitísima xente. Sí. Pregunta obligatoria. Hoxe quedamos a ver a Olympus a noite? Sí, quedaremos. Onte estuvo moi ben. Onte o tributo a Sabina foi genial. Ui, aí puxeronnos o listón moi alto entonces. Aí está, genial, genial. Empezaba a tocar. Somos a asociación de baile e música tradicional de amas de casa. Que sodes todas daqui da Pobla? Sí, creo que... A ver, eu son de Ribeira, pero a maioría de aquí somos da Pobra ou vivimos cando éramos máis novas na Pobra.
Vale, soledes estar todos os anos aquí na Festa do Carme? Sí, facemos a ofrenda virxen todos os anos, cada ano é un baile diferente. Ai, todos os anos facedes un baile diferente. E este ano que toca? Toca un baile moi bonito, de feito a forma de cerrar é un pouco diferente ao resto porque hai que facer tamén un tablón e unha roda ao mesmo tempo. Entonces é un pouco máis chungo. Para bailar veño eu, para cantar miña irmá, para tocar o pandeiro. É que moito traballo este ano. Ai, chega abondo. Chega abondo. Chega abondo, chega, sí, porque ademais collemos o tempo, calor, e móveste por un calor fastidia un pouco. Pero moi contento. Este ano salindo o tempo acompaña, non temos problema ningún sobre eso. Genial, 10. 10. Pois aí quedadito, un 10, na Festa do Carmen dos Pincheiros. A nosa seguinte convidada está de parabéns porque en cuestión de días van publicar un dos seus libros nos Estados Unidos. Ela é a ilustradora pontevedresa Paula Cheser. Que tal? Moi boas, Paula. Hola, boas, que tal? Benvida ao Verán Verán. Bueno, xa dicía agora, non? Estamos xa nesa conta atrás agardando para que publiquen nos Estados Unidos un dos teus libros, El Duelo. Como se viven estes momentos previos a un dos momentos, ata o momento máis importante, non? Da túa carreira. Pois é complicado de resumir en palabras porque non o sei. É como moitas veces soñei con publicar en Estados Unidos, con que me mercaran algo en Estados Unidos, como que todavía non o creo. Mira que xa me mandaron a portada co título que estará en inglés, que será In Morning, e non sei, un montón de cousas que xa hai como Paula, si, vais a ir, eu todavía non o creo ata que non sei. Creo que ata que non o teña nas miñas mans non o vou creer. Ata que non o vexas non o crees, non? Exacto, non. Bueno, se te parece afondamos un pouquiño, non, nesta publicación, neste libro El Duelo que escribiches e ilustraches, non, logo de falecer a túa nai, non? Por que contar esta historia nun libro? Todo empezou cando dinme conta de que hai moi pouca información sobre como afrontar a morte dun ser querido. Pasoume unha cousa que, aínda que sei que non é verdade, porque afortunadamente teño unha boa rede de familia e amigos, sentíame bastante soa. Entón apoieime, pola miña parte, apoieime moito buscando, sobre todo, cómics que ao final pois é no que me movo, que teñan relación coa morte, co duelo, con perder a un ser querido. E dixen, por que non vou contar eu a miña experiencia, o que sentín eu, e así poder acompañar a xente que o precise, para que saiban que non son os únicos polos que, obviamente todos vamos a pasar por algo así, entón simplemente contribuir un pouco a que non sintan esa soedade. Claro, unha perda tan real como persoal, non? Que forma parte pois, da túa vida, da vosa intimidade, pero claro, atreverse a plasmar nun libro algo así, supón se cada traspasar esa barreira entre a túa parte profesional e a túa parte persoal, atreverse a dar ese paso adiante para contar algo que estaba dentro de ti? Teño que dicir que, obviamente, sí, é un libro moi personal, poño moito de min no libro, pero sí que intento as cousas máis personais igualmente que non aparezan, porque ao final, pois, por exemplo, unha vez me preguntaron por que non saía máis a miña familia, porque eu non podo coller a vida da miña familia e poñela nunha historia que van ler todos sen o seu permiso, e tampouco é algo que quero, polo que quero que pasen, é dicir, entón, fixen un pouco así, máis centrado en min, porque ao final é o que coñezo, é o que é a miña vivencia, non quero meter a ninguén máis, nin facer a ninguén máis que estean incómodos coa historia. Como foi ese primeiro momento, non? Que te puxeches diante dese folio en branco, é dicir, quero contar esta historia, como foi enfrontarse, non, a ese folio en branco e ir, digamos, decidindo, non, ata onde vou contar, que quero contar e como quero contar? É complicado, porque é que si, foi un proceso moi complicado. O primeiro que fixen foi como
escribir a historia como se fose un diario personal. Eu escribía pa diante, sen pensar moito, e despois foi cando fun como apilando os temas que veía que tiñan un pouco máis de cousas en común, e foi cando me fixei no tema do duelo, as fases do duelo. Entón agrupeinas dese xeito, todo o que tiña escrito agrupeino pois en ira, depresión e todo o resto das fases, estrutureino así. Foi como eso, escribir un diario e despois estructura de cómic que xa pois poñes un pouco máis técnica con diálogos e cosas así. E sí que é verdade que escribín máis do que ao final resultou. Claro, a fin de contas é como unha mestura, unha explosión de sentimentos, como se fai, non? Para estruturar por capítulos, non? Ou por bloques eses sentimentos, porque ao final é unha única historia que ten como moitas frontes abertas, que está todo entrelazado, non? Como se fai, non? Para ir estruturando todos eses sentimentos. E que, de feito, eu creo que foi o máis complicado porque non sabía por onde empezar, porque como que podo empezar por tantos sitios, ao final pasas por tantas cousas que pois nada, ao final decidín iso, coller as fases do duelo e utilizalas como se fosen os capítulos. Sí que é verdade que hai un capítulo sobre a miña nai, porque creo que é importante falar dela, que ao final é a persona polo que naceu a historia, por desgracia, pero prácticamente é iso, foi un traballo un pouco de desmenuzar e intentar recordar cousas que ao mellor non quería recordar, moito chorar tamén rir, porque non, cando recordaba pois historias coa miña nai ou coa familia, cos amigos e así. Foi un pouco montaña rusa. Claro, sí, bueno, falas de todo ese proceso, non? Dende que hai ese diagnóstico do cancro, tamén dende o punto de vista da túa nai, o punto de vista teu, por suposto, o punto de vista de familiares, de amigos, un pouco o que nos dicías agora era que querías facer este libro un pouco para buscar ese acougo, non? En publicacións que dentro do que ven sendo o cómic non atopabas. Ti crees que esta publicación, unha vez visto o resultado, que aquela persoa que viva, por desgraza, unha situación similar a esta, vai atopar aquí nesta publicación pois ese acougo que ti tentaches transmitir? Pois eu sempre son moi negativa e penso que non vai ser así, pero a verdade é que recibo moitas veces mensaxes de xente dándome as grazas por escribir o cómic, que eu flipo cada vez que me escriben ou nas firmas mesmo veñen as persoas e me din gracias porque estou pasando por algo semellante, a miña nai, o meu pai, o meu amigo, o meu mozo, non sei, por desgraza, son traxedias das que non podes fuxir. Eso, non imaginaba que tivese tanto impacto, por así dicilo. Incluso hai xente que me comentou que foi recomendación do seu psicólogo ou psicóloga. Ai, carai. Claro, que para min é unha pasada porque, bueno, non sei, eu vou ao psicólogo e non me imaginara nunca que algo que escribira eu tiña ese valor para alguén con esas capacidades de axudar. Bueno, estamos falando dun cómic, ¿no? Porque moita xente pensará que esta historia pois que pois a típica historia que quizáis nunha novela quedaría perfecta, pero claro, adaptar isto a un cómic que moitas veces temos aí na mente, non? Que un cómic hai que facelo centrado noutros temas ou que unha historia como esta, non? Arredor do cancro, pois que non lle pega o cómic. Contanos por que si encaixa esta historia pois contada a través de viñetas, non? Que seguramente a moita xente pois lle sorprenderá que sexa esta historia contada con viñetas. De feito, hai moita xente que non nunca liu ningún cómic pois len El duelo, por exemplo, e a min pois tamén me gusta porque podería ser un inicio de comezar a darlle unha oportunidade aos tebeos que para min é o meu medio. A mellor me pides que faga El duelo en unha novela e non son capaz de facelo, que van de broma. Pero o cómic é o meu medio, é por onde me movín prácticamente sempre, é o que me gusta facer, de todos os, tanto drama como humor sobre todo. Realmente creo que hai bastante descoñecemento respecto aos cómics, porque cando ti pensas en cómic, ao mellor se che ven á mente Mortadelo e Filemón, Super López, ou que sei, pois uns clásicos que son totalmente válidos e son as bases do tebeo deste país, pero
pero hai moitísimo tebeo de produción española, ademais, de moitísimos temas, non só humor, non son para nenos, hai absolutamente de todo. Eu sempre digo que é algo a que darlle unha oportunidade, porque os tebeos tamén son libros, eso sorprende bastante dicilo, pero hai xente que como que os trata a menos. É un medio totalmente válido e moi capaz, porque acompañar o texto con imaxes é como, ao final, pois é como ver unha peli, pero é o paso seguinte, é o paso anterior a unha película, non? E ao final, pois, é algo maravilloso. Quería che preguntar un poquinho tamén polo estilo da ilustración, non? Polo trazo do debuxo, que tes un trazo moi característico, moi limpo, ademais, tamén, non? Como se transmite, non? Todos estes sentimentos, claro, ben, acompañado, lóxicamente, de texto, pero o debuxo, non? A propia ilustración tamén transmite moito deses sentimentos que ti querías contar. Como foi ese proceso de darlle forma a esas ilustracións para contar precisamente todo o que nos querías contar? Pois, saeme bastante natural, obviamente hai traballo de composición e grazas ao meu editor que tamén me axuda, a amigos do gremio que tamén lles pregunto, pero eu creo que con este cómic tiña todo bastante claro a nivel debuxo, a nivel texto, como xa dixen, é o que máis me custa, pero a nivel debuxo foi como, non sei, moi claro. Tiña dúbidas tamén da paleta de cor e ao final pois resultou ser cores así moi pasteles, moi suaves, que tamén foi un pouco, non estaba moi premeditado, foi un pouco todo deixándome levar un pouco pola intuición. Polo que che pedía o corpo, non? Exacto, e a verdade é que estou contenta co resultado, creo que máis ou menos ben. Bueno, estamos a falar dunha publicación que saía a luz no ano 2022, pero bueno, que xa vai pola súa terceira edición, non sei se agardabas pois ter esta resposta tan boa por parte do público. Non, que va, para nada, eu sempre son negativa, e sempre penso que bueno, mira, xa bastante con que me publiquen, que ven, que contenta estou, e cando me chamou o editor e díxome, mira, segunda edición, alucinei, e cando me dixo terceira edición foi como, non pode ser, seguro? Claro, sí. E o mérito non é para menos, porque claro, estamos a falar pois unha ilustradora de Pontevedra que bota man dunha pequena editorial para sacar isto á luz, que claro, ao final, pois como pasa en todas as industrias, onde están os grandes, pois mandan os grandes, e neste caso, pois non é así, aquí botamos man pois da forza dos proxectos pequenos, non? Sí, é que estou super contenta coa editorial, como ti dice, unha editorial pequena que está crecendo moitísimo. Fandogamia, hai que decir o nome sí, tamén. a dicilo. E a verdade, deronme unha oportunidade en canto recibiron o proxecto, nunca dubidaron de min, o meu editor Pedro é fantástico, todo o equipo de Fandogamia é maravilloso, que só teño boas palabras para eles, porque son F, como digo, eu Fandogamia, se chama a gran F, eu digo F de familia, porque son como unha segunda familia. Bueno, e pouco despois de publicar El Duelo, recibiches, o premio de Autora Revelación no Salón do Cómic de Valencia, tamén estiveches nominada no de Barcelona. Dicías ti agora, eu vexo todo sempre negativo. Bueno, como recibiches pois este premio e esta nominación? Pois, como é habitual, o primeiro en negación, non pode ser, que está pasando, e despois, pois unha gran alegría, incluso pensar que estiven nominada en Barcelona, ainda que non gañara, que obviamente non se ten que gañar sempre, por suposto, eu encantadísima, porque é un soño, ao final o Cómic Barcelona é un dos eventos máis grandes que hai en España de cómic, e o Salón de Cómic de Valencia tamén está crecendo moitísimo, e ao final pois recibir un galardón por algo que é algo que nunca me imaginei, de verdade, non é un soño. E como un soño tamén ese último fito que temos alrededor de El Duelo, que está a piques de sair nos Estados Unidos. Contanos un pouquiño pois ese momento no que pois comeza a formarse todo isto, que recibes esa chamada de mira que lles interesa nos Estados Unidos, que van publicar. Bueno, como viches todo ese proceso? Flotando nas nubes, cando me chamou o editor me comentou que había... É un proceso moi lento, todo hai que dicilo, porque sí que é verdade que un par de anos ou un ano atrás sí que me comentara que había algunhas editoriais interesadas en Estados Unidos.
Pero bueno, eu hai que ben, non intento non facerme extremada, sabes, moita ilusión, porque senón, pois, logo a caída peor. Vale, como agardas que funcione ala el duelo? Pois espero que ben, porque ao final é un país moi grande, a tirada é bastante máis grande que aquí en España, porque por dimensións é lóxico, eu espero que funcione ben. Polo de agora a crítica está tendo boa resposta, eu estou moi nerviosa. Bueno, pois estaremos moi pendentes tamén aquí, por suposto, de ver que tal lle vai polos Estados Unidos a El Duelo e a Paula, pero claro, falamos desta publicación na que ti falas de sentimentos, pero xa ven a cousa de antes, porque teño aquí xusto debaixo del Duelo, teño outro libro no que tamén, non, abordas un poquinho tamén, pois, parte tamén dos teus sentimentos, neste caso no fanzine Me das ansiedad. Contanos un pouquiño, pois, que podemos atopar aquí e un poquinho, pois, que sentimentos nos amosas nesta publicación? Pois Me das ansiedad, normalmente a xente, cando ve, lógico, pensan que é un cómic sobre ansiedade. E sí, pero non, porque é como unha recopilación de viñetas que fixen a partir do Covid, cando nos encerraron na cuarentena e tal, empecé a enloquecer un pouco, e a miña forma de non acabar totalmente tola foi facendo viñetas queixándome, que é o que máis me gusta facer, e o que máis me gusta tamén é debuxar, entón, pois, combinados, así xurdiu Me das ansiedad. Entonces, eso, é unha recopilación de viñetas sobre moi millennial, a verdade, moi inseguridade laboral, ser autónoma no meu caso, un pouco convivencia en parella, cos animais, cos mascotas no traballo. Entón non só trata de ansiedade, trata un pouco de todo e sobre todo humor, non é tan dramático, non é dramático de feito. É un poquinho pois a nosa vida, non, de xente da nosa idade, pois que se ten que enfrontar a esta vida que non é quizáis como era a vida dos nosos pais, moito menos como era a vida dos nosos avós, cada xeración ten os seus problemas e a nos tocou vivir neste contexto, non? Sí, neste batiburrillo de Nestes dramas cousas que temos, non, de non temos casa, non temos nada, non temos fillos, non temos seguridade, non temos nada, pois sí. Bueno, e xa nos decías ti, non, que isto comezaches publicando nas túas redes sociais, non? E vas pois viñeta a viñeta publicando, logo está todo aquí recompilado en este Me das ansiedad, pero queríache preguntar pois un poquinho polo papel que xogan nunha profesional, nunha ilustradora como a ti, as redes sociais, a hora de pois amosar o teu traballo, bueno, como che funcionan? Porque supoño que tamén será a porta de entrada, non, a moitos proxectos, non? Sí, a verdade é que dame rabia admitilo, porque as redes sociais cada vez son peores, por tema de algoritmos e cousas que agora quizáis non procede, un pouco da IA tamén, bueno, pero sí que eu considero que sí que son necesarias, porque aínda que o papel ten moito poder, eu estou super a favor de presentarse a sitios e levar tarxetitas ou facer un fanzine, montar así pois cousas tangibles. As redes sociais ao final pois son un escaparate do teu traballo e sirven moito para, sobre todo, a min o que me gusta das redes sociais é recibir comentarios da xente, opinións e contactar con outros ilustradores e ilustradoras, é o que máis me gusta en realidade, manter contacto coa xente do gremio. Bueno, xa falabas agora da inteligencia artificial, xa polo ton que poñías, entendo que o ves como unha auténtica ameaza pois para traballos como esta, ademais é unha ameaza real, porque xa incluso podemos ver pois en actividades e propostas en cartéis, por exemplo, que xa incluso administracións públicas, tamén hai que dicilo tamén aquí públicamente, que están botando man da inteligencia artificial e non de talento de proximidade, como podería ser o teu caso, non? Sí, coñezo a moitos ilustradores que perderon o seu posto de traballo por culpa da inteligencia artificial e bueno, estou pois completamente horrorizada sobre, bueno, o que se está a convertir o feito de como se está a pervertir o arte, a creación, porque é como que non son capaz de entender como a xente non entende que esos produtos non teñen alma, non hai nada detrás, é simplemente darlle un botón, quizáis poñer algunha frase para guiar e, sobre todo, utiliza traballo robado de xente real, de xente como a min, de xente como outros ilustradores, non se alimenta do aire, eso alimentase da nosa propiedade intelectual. Eu, personalmente, estou totalmente en contra de utilizar tanto para ilustracións, fotografía, como para escribir libros, é dicir, o ChatGPT, todas estas cousas. Ademais,
é super contaminante, que sí que empregamos moitas cousas contaminantes no noso día a día, pero de verdade, creo que é máis accesible coller un lápiz e poñerte a dibuixar, sufrir un pouco o proceso de creación, que eso non se pode solucionar cun botón, non sei, e que as institucións o utilicen tan a lixeira tamén doeme na alma, a verdade. Bueno, estamos a ver imaxes nestes momentos xusto pois dunha presentación túa no Concello de Pontevedra, que parabéns aí ao Concello de Pontevedra por botar mando talento local nun cartel feito por ti, pero non foi o único proxecto no que tamén estiveches, máis alá destes cómics, pois tamén estiveches facendo ilustracións para libros de texto, tamén libros infantís, neste caso, bueno, como adaptas, non, esta forma túa de expresar a través das viñetas, como adaptas para a rapazada? Pois, a ver, é que a mí normalmente xa me din que o meu estilo é un pouco infantil. De que vai anelo o dedo, non? Sí, en plan, podo estar máis ou menos de acordo, pero algo de razón teño, porque ao final a ilustración infantil é o que máis me gusta. Os nenos danme pánico, pero debuxar para eles me encanta. Entón, me gusta moito xogar coas formas, coas cores, canto máis loca a idea, máis me gusta, entón o disfruto mucho, moitísimo. Bueno, ti comezaches a debuxar ademais de pequena, e isto xa che ven dende prácticamente dende que naciches, que xa estabas aí desde pequena debuxando, non pasabas horas e horas a debuxar. Claro, agora que a túa vida, a túa profesión se dedica a isto, tamén cando queres desconectar, cando buscas aí un momento de relaxación, tamén te dedicas a debuxar como cando eras pequena, non? Que pasabas quizáis aí unha tarde inteira aí cos rotuladores e os plastidecor, ou escapas un poquinho desto e buscas outras vías de relaxación? Sí que me pasaba antes que cando estudiaba ou así, o meu descanso era debuxar, pero agora, claro, é como estou debuxando, quero descansar, debuxo, é como, por favor, non quero sair de aquí. É certo que moitas veces debuxo igual porque en vez de dedicar o tempo de traballo a proxectos pois de clientes ou máis comerciais, pois adico a proxectos máis personais, quizáis, pois que teño aí no tinteiro que sei que non me van dar de comer tan rápido como dun cliente. Pero tamén intento desconectar do debuxo porque de verdade que hai días que non me apetece nada debuxar e pois nada, leo cómics, que tamén é un pouco o meu traballo, pero bueno, é o que me gusta, vexo series, leo libros. Sair un pouco cos amigos tamén axuda, si que tiven que cambiar un pouco a miña rutina de cando era peque. Bueno, xa estamos contando, non? Estamos a piques de que El Duelo saia nos Estados Unidos, un éxito con mayúsculas, podemos dicir, agora, non? Unha vez xa que levamos 3 edicións aquí en España, que vai para os Estados Unidos, en que punto creativo te atopas? Cara, onde queres tirar ou que proxectos tes en mente? Porque claro, o listón está moi alto. Ese problema, quizáis, non? Sí, ese é un problema que teño eu comigo mesma, que, claro, agora todo, o sea, teño moitos proxectos que quero facer, que non, cando penso que xa non hai nada, de repente aparece outra idea, é como, Dios, non hai descanso, pero disfruto moito. Sí que respecto ao tema do listón alto e todo eso, un proxecto que teño en mente que quero facer, pois o ano que ven me gustaría rematalo, é un proxecto de cómic tamén, falando un pouco da síndrome da impostora, que pois creo que encaixa bastante comigo e como me sinto... No momento no que te sintes agora, digamos, pois deste éxito, non? Exacto, é un pouco, quero que trate un pouco pois de publicar, de por fin te publican algo, por que teño tanto medo, por que non estou totalmente contenta. Satisfeita co conseguido a todo momento. Por que me torturo todo o rato. Entón, pois é un dos proxectos que me gustaría elaborar. E saindo un poquinho así da zona de confort, digamos, cara onde ou que proxecto te gustaría facer, o que sei, máis alá, digamos, do cómic, da ilustración de libros tamén, pois, non sei, videoxogos, non sei se quizáis algo de animación, non sei se te gustaría, pois hai un poquinho tamén, non, desa, entre comiñas, comodidade, non, de facer o que controlas e explorar como novos desafíos. Pois sí que me gustaría, a verdade encantaríame meterme en animación de algún xeito,
Gustaríame, a verdade, o que me gustaría é facer storyboards para pois, películas ou series, que ao final é un pouco cómic tamén. Sí, máis ou menos, claro, é a mesma esencia, non? Exacto, entón sí que me gustaría, o videoxogos un pouco de conceptos de personaxes e así, algo que me gusta moito, me gustaría, obviamente, se algún día xorde a oportunidade, vou pa diante, encantaríame. Bueno, pois Paula, foi un placer, recomendamos tamén, nos o recomendan os psicólogos, tamén o recomendamos nos aquí no Verán, El Duelo, terceira edición en España, camiño xa dos Estados Unidos, moitísima sorte, estaremos pendentes tamén dos teus vindeiros proxectos, moitísimas grazas pola túa visita, se te parece rematamos aí brindando pois por El Duelo e por todos os proxectos que tes en mente, moitísima sorte. Moitas grazas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo. Bueno, pois aquí estamos de volta no Verán, imos de contado coa nosa xenda de eventos pros vindeiros días e comezamos no Revenidas de Vilaxoán. O festival celebrarase do 11 ao 14 de setembro. As entradas xa están á venda con opción de abono ou por días soltos. O Revenidas vai arrancar con, entre outros, Derrapans, os que estamos a ver, The Baboon Show, Hugo Guezeta, Búhos ou Galician Ermi. O venres 12 será a quenda de Fermín Muguruza, Ses, Baiuca, Talco, de Testarudes ou Seitura. Na terceira xornada, entre outros, atopamos a Lendacaris Muertos, Riot Propaganda, La Élite, Heredeiros da Cruz, Daqui da Ría, Mondra ou Monolius Dop. No peche, o domingo, ademais da tradicional sardiñada, teremos a actuación de Mecánica Rolling Band, As do Xeito, concerto punk infantil, Orquestra Bravú Xangai e Terrae. Os conciertos son a playlist para ti. E conta atrás para as festas de Sanxenxo. A programación arranca este domingo 24 de agosto coa visita destes que estamos a ver, Galifunk Brass. O luns chega un dos días máis agardados, Sanxenxo e o Día do Turista. Teremos feira de produtos artesáns e a xa clásica sardiñada popular. Esa mesma noite, concerto de Broken Pitch. O xoves 28 destacamos o concerto de ópera Querida Montserrat, Querido Luciano. E o 14 de setembro, Día de Santa Rosalía, temos a Feira da Cebola, que inclúe tamén a entrega de premios e cebolas de ouro. Pola noite temos o concerto da banda de música de Sanxenxo, tamén os concertos da Cebola con Germán Prieto e o grupo La Movida. A programación remata o 5 de setembro, xornada dedicada á Virxe do Carme. E tamén traemos a nosa axenda a visita do Demo á cidade de Pontevedra. Trátase dunha festa que foi recuperada hai uns anos, un evento que nacera antes da Guerra Civil e que levaba extinguida máis de medio século. A cita é este sábado. Os actos comezarán ás 12:30 coa saída do Demo e do seu séquito dende os arcos de San Bartolomeu rumbo ás prazas e rúas do centro histórico de Pontevedra. Pola tarde, ás 8 do serán, a comitiva do Demo volverá a sair polas rúas facendo burlas para asustar a nenos e adultos co seu tridente, mentres estes teñen que buscar o seu rabo para tirarlle del. Ademais, o Demo realizará xogos e fará algunha que outra trasnada. A xornada vai rematar con música, primeiro coa banda de Salcedo e, a continuación, a foliada do Demo cos Chichisos e Comando Curuxas. O noso seguinte convidado leva todo o verán pensando en toda Galicia. Temos aquí connosco no programa a Pepe Capelán. Que tal? Moi boas, Pepe? Moi ben, Dani, moitas grazas por convidarme. Nada, benvido ao verán. Bueno, antes de nada, contanos que tal, como che vai a vida.
Pois adaptándome ao cambio de horario, porque como dicías, pois este verán tocoume acompañar a audiencia da Radio Galega no Pensando en Ti, que é o programa das madrugadas, o programa quizáis con máis audiencia da grella da Radio Galega e o que ten pois máis fiéis seguidores e que leva 30 anos este ano, cumple 30 anos en antena, entón pois adaptándome sobre todo a ese cambio horario, porque a noite é un horario complicado, pero tamén adaptándome a coñecer, non, a esa audiencia, a esa familia que é moi particular, é un grupo de xente moi unido e tamén pois penso que me sinto moi ben acollido por eles, pero claro, hai que entrar paseniñamente, non pode entrar como un elefante nunha cacharrería. Claro, estamos a falar dun programa, pois iso, con moitísima audiencia, un programa, podemos dicir, emblemático da nosa radio, da radio pública do país, como é o Pensando en Ti, e efectivamente, pois é claro, unha gran familia, e claro, cando un chega novo á familia, pois hai tamén ese período para adaptarse, que supón para ti, non, pois esa formar parte, non, desa familia, e como te adaptaches, non, a estar aí de luns a venres nas madrugadas, pois recibindo chamadas e escoitando pois a Media Galicia. Pois a verdade é que o período de adaptación foi máis doado no meu caso, porque eu xa viña colaborando habitualmente co programa unha noite á semana. Entón, nos últimos 2 anos xa, digamos que a xente me foi coñecendo, eu tamén fui coñecendo esa audiencia máis fiel, sobre todo os que participan activamente no programa, porque eles, despois hai unha grande parte da audiencia que escoita, que se denominan a si mesmos as orellas peludas, pero sí que é verdade que hai parte da audiencia que participa moi activamente, con chamadas, con propostas de temas, e quizáis esa entrada, por así dicilo, foi máis doada no meu caso, pero non é o mesmo estar unha soa noite como colaborador que de repente poñerte á fronte, non? Eu penso, lembro o primeiro día que estiven que foi como estar ao borde dun abismo e dicir, e agora que pasa se non chama ninguén? Claro, pero non, foi, a verdade é que eles mo puxeron moi doado, pero sempre coa responsabilidade de cumplir esa misión que ten a Radio Galega, que por unha parte a de informar, pero tamén, sobre todo, e ese formato, é a misión de escoitar, de conversar, e o máis importante no que incidimos moito é acompañar por esa gran pandemia silenciosa que temos agora mesmo en Galicia, que é a soidade non desexada. Entón, nós somos moi conscientes de que para a gran parte da audiencia somos a súa compaña nocturna. Si, eso notase seguramente nas chamadas, non, esa necesidade non que tenga a xente moitas veces, pois precisamente de recorrer, pois por exemplo, a chamar a radio de noite, pois para sentir un pouquiño, non, desa compaña que vos lles estades a facer, non? Sí, porque moita xente pois chama simplemente para saudar, para mandar unhas apertas a alguén que poida que estea escoitando, para dedicar unha canción, pero ao mellor en ese pequeno momento que ti conversas empezas a tirar do fío, porque hai xente que lle dá vergonza, que di que eu non teño nada que contar, pero ao final vas tirando e sempre sacas algunha historia curiosa. E realmente, claro, nestes días, nestas semanas, é un programa máis diferente do que eu tiña plantexado ao principio, precisamente pois debido á actualidade, non? Ao final somos unha canle de convocación de servizo público e debémonos á audiencia e debémonos aos galegos e as galegas, e ao final toda esta vaga de lumes pois protagonizou e está protagonizando pois gran parte do que é o contido do programa, como non podería ser de outra maneira. Evidentemente, pois tamén o sentir da audiencia transmítese así, non? Pois hai desde xente que chama para transmitir a súa solidariedade ca xente afectada, dende xente que pregunta onde pode achegar axuda para colaborar, ou mesmo tamén os propios protagonistas, xa non só alcaldes ou alcaldesas dos concellos afectados, senón pois dende brigadistas, persoas que perderon as súas casas ou que estaban cercados polo lume. Houve un rapaz da Cañiza que nos chamou que estaba, pois iso, vixiando de madrugada en quendas na súa casa para que uns descansaran, outros ollaban para o lume. Non, a Cañiza non, as Neves, que ademais, bueno, tiña relación con outro ouvinte que chama de Vigo e tal. Bueno, pois son a veces testemunhas moi emocionantes e que ti tes que ter
manter o tipo, non? Para non deixarte levar pola emoción nese momento. Claro, ás veces a realidade pues, levanos por estes camiños, Sí. evidentemente, máis nun programa en directo e efectivamente con ese servizo público que, como teñen que ser nos medios públicos de calquera lugar, como é o caso pois, os medios públicos de Galicia, pois ese servizo a toda a cidadanía. Supoño que de entrada pois, non era este o teu plan, non era a túa intención pois, facer prácticamente a diario especiais En informativos centrados nesta crise dos incendios forestais que temos en Galicia, senón que supoño que a túa idea inicial era facer un programa pois un poquinho teu estilo, non? Con un toque de humor, con un toque desenfadado, que iso así é todo, a pesar destes momentos que estamos a vivir xusto nestas 2 semanas que levamos con esta vaga de lumes, pois sí que tamén se está facendo, non? O estás conseguindo tamén a pesar desta situación, non? Sí, claro, a ver, sobre todo a primeira semana foi un programa máis estándar, máis como eu quería, máis de que a xente chamaba, daba má vendida, xa me coñecen ese perfil máis, por así dicilo, vulgarmente máis caralleiro, entón xa a propia audiencia un pouco que tamén se adapta, non? E sí, foi quizáis máis o paradigma do programa que a min me gustaría facer. Pero tamén é certo que é un reto asumir este cambio de repente de contido, esa adaptación, e por suposto, claro, isto non o podería facer eu só, eu teño que estar moi agradecido aos compañeiros dos servizos informativos, en especial a Isabel Vázquez, que en todo momento me tendeu a man para, pois iso, acompañarme neste cambio de enfoque do programa que é necesario, pero que, bueno, pois que tamén hai que demostrar que un está capacitado para asumilo. E é verdade que tamén a propia audiencia se regula nese sentido, que hai xente que en algún momento determinado pois xa me di, bueno, vamos a relaxarnos un pouco, vamos a cambiar de tema, e iso tamén se agradece, porque senón estás tamén, como se soe dicir, non, co corazón nun puño constantemente. Claro, constantemente, e tampouco axuda, non, a tranquilizar un poquinho a xente, non? Claro, porque con testemunhas de xente que está cercada polo lume, con brigadistas que levan traballando 12, 14 horas, ao final, todo iso tamén é unha carga emocional que ti tes que asumir cando estás conversando coa xente, non te podes illar. Entón, pois, que de vez en cando haxa esas chamadas de cariño ou máis distendidas, agradecese. Eu agradezo e eu sei que a audiencia tamén o agradece. Claro, pero o desafío, non, para ti, para Pepe Capelán, non é menor, tendo en conta pois iso que levas moitísimos anos centrado, non, en espazos de entretemento e de repente pois iso, pasar prácticamente a especiais informativos, pois é un cambio, non? E tamén buscar a forma tamén de cambiar a mentalidade e a forma de ti como profesional organizar, non, a túa xornada, non? Sí, que ademais que, como ti dis, non, a xente estaba feita a verme en outro perfil e ao principio, nos primeiros días desta vaga de lumes, había xente que me dicía por redes sociais, Pepe, estás moi serio, non pareces ti e tal, pero claro, a min, honestamente, pedíame o corpo, a intuición, cambiar un pouquiño ese estilo, porque tamén entendo que pode haber xente que se poida sentir molesta, porque diga, bueno, estades vos tomando isto un pouco como, non, a lixeira, e non, para nada, porque aparte eu son unha persona moi emocional, que me implico, inconscientemente deixaste levar, aínda que queiras permanecer máis neutro, pero é inevitable. Mira, iso de vivir pola noite, dormir polo día, eso se supoño que é algo bastante complicado, e iso que temos moitísima xente, non? Que de tantísimos sectores que viven pola noite, durmen polo día, pero claro, facer un cambio así de súpeto, cando levas toda a vida pois traballando de día e dormindo de noite, custa, non? A ver, a min a noite gustábame para sair. Claro. En eso sí que teño medalla de ouro, non? Pero desde os 14 anos saindo de festa ininterrumpidamente estos 47 que teño, pero agora cambiar ese chip é complicado. Si é verdade que lle pedín consello a Marcial Mouzo, que é pois, o gran presentador e a gran cara visible do Pensando en Ti, pero penso que tampouco hai unha fórmula que lle funcione a todo o mundo. Eu decidín, pois iso, dormir nada máis remata o programa, logo intentar facer vida normal e se estou moi canso, dormir unha pequeniña siesta, pero sí que agora no verán, que é cando faz máis vida fora, hai máis horas de luz, préstache máis estar na rúa, é como un pouco cansado ver que ti estás con ese esgotamento acumulado e que estás como sen folgos, pero imagino que é un proceso que pouco a pouco irase o corpo autorregulando, atopar a maneira. Que pasa? Que tamén é máis doado no meu caso, pois ao non ter responsabilidades familiares, ao non estar casado, non ter fillos, pois tamén penso que o asumo doutro xeito. É máis fácil adaptarse, claro, cando ninguén depende de ti, por así dicilo, non? Exactamente, entón ao final pois intentas
estar o máis descansado posible, ir coa mente moi fresca, moito café tamén, claro. pero agardo que iso pouco a pouco se vai convertendo xa nunha rutina, poder facer unha vida o máis normal posible, poder facer as cousas que facía cando vivía de día, pois facer algo de deporte, ver aos amigos, surfear, aproveitar as fins de semana pois para ir por aí coa furgo ou viaxar, esas cousas non quería perdelas, entón tampouco me preocupa estar agora un pouquiño máis centrado no descanso en esa adaptación porque agardo que chegue pronto xa unha rutina normal. O sea que, a pesar de, bueno, deste horario tan complicado, non, de vivir pola noite, estás tendo tempo, pois, nas fines de semana, para dar por aí unha escapadiña, tamén para facer surf, non sei se polas rías altas, polas rías baixas... Pois mira, máis polas rías altas, porque me quedan máis pretiño da casa, eu vivo pois moi pretiño do mar, estou namorado, por exemplo, pois, de Malpica, que é un porto pesqueiro da Costa da Morte moi fermoso, pero bueno, sempre estou aberto a probar outras cousas. E que pasa? Que agora no verán o surf quizáis está un pouco máis... máis para outono iso, non? Claro, porque agora hai que deixar en sitio aos bañistas, hai que ser tamén comprensivo. Pero sí que é certo que aproveito moito as fins de semana, aproveito o tempo libre, aproveito sobre todo para estar máis na casa, estar coa familia, estar ca miña xente, reconectar un pouquiño porque os 2 últimos anos estiven traballando e vivindo no Concello das Pontes, entón como que estaba máis desconectado, non? Do que a vida outra vez de volta a casa e tal, e tamén me está gustando ese volver á casa. Bueno, se dicimos agora, non? Informar e facelo ben é difícil, pero moito máis difícil eu creo é ser capaz de transmitir e de entreter ao público, non? De facelo rir e de que se divirta, non? Ti levas moitísimos anos, non? Pois entretendo o público en distintos formatos, facendo rir e acompañando, non? En diferentes programas de televisión. Contas un pouquiño, pois cal é a clave, non? Para chegar ao público, para conectar con eles e que sexas unha cara, un rostro coñecido polo ben que os fas pasar. A ver, eu creo que, para min, despois de todos estes anos de experiencia, é a autenticidade. É dicir, non representar un papel, non pretender ser algo que non eres. Eu creo que teño un carácter bastante aberto, sociable, cercano coa xente. E logo tamén teño ese punto, non, como dicía antes, caralleiro. Xa de sempre fun así, espontáneo, sabes? Eu creo que iso a xente o agradece, porque cando se achegan a ti, porque ao traballar na tele, realmente non tes unha lectura real do que pensa a xente que te está vendo nese momento. Cando ti realmente eres consciente de que o que faz gusta ou non gusta é cando te atopas co público pola rúa. Entón, cando a xente se achega a ti con esa familiaridade, se ri contigo, ou te chaman á radio para facer algún chiste ou contar algún conto, é cando te das conta pois, que chegas, que conectas coa xente. Para min, o que me funciona é iso, é ser eu, que pasa? Que sí, que ao longo dos anos e agora con este formato máis, digamos que fun sufrindo como unha especie de cambio, de transformación, non perdendo esa parte divertida ou esa parte máis alegre, pero tamén aprendendo a ter ese perfil máis serio e tamén a amosarlle ao público que podo comunicar de outro xeito diferente, non? E que tamén, cando a un lle gusta comunicar, tamén ten esas inquedanzas, non? De dicir, bueno, pois quero probar outros formatos, ou mellor xa eres máis maduro. Claro, eu empecé no medio da tele con 30 anos, 30 e poucos anos, e agora casi con 50, pois evolucionas, cambias, tes outro carácter, que non digo que sea outra persona diferente, pero que o mellor é máis... Bueno, as persoas imos cambiando, máis tranquilo. Non é o mesmo, claro, cando tes 30 que cando tes 50, claro. E agradezo tamén este cambio de formato para estar eu tamén con esa tranquilidade, conversar con máis calma coa xente, escoitar tamén, porque moitas veces na tele o ritmo é rapidísimo, e aquí en este programa, no Pensando en Ti, permíteche conversar con calma, escoitar, opinar, non sei, participar de outro xento ca xente, conectar de forma diferente. Mira, no teu currículo temos, por exemplo, o Bamboleo, a Liga dos Cantantes Extraordinarios, tamén o Malicia Noticias, non sei destes ou de calquera outros formatos nos que traballaches, onde pois te sentiches máis ti se cadra, ou aquel que recordes un poquinho cun cariño especial, digamos. Sí, home, o cariño especial, por suposto, indudablemente o Bamboleo. Foi o que me deu a oportunidade de empezar en este medio, de coñecer, de descubrir a miña vocación. Porque, claro, evidentemente, cando te dedicas á comunicación, tens que ter moi claro que é o que queres facer, porque é un medio moi duro, moita competencia,
non hai todo o traballo e a estabilidade que nos gustaría, entón tes que asumir xa unha serie de circunstancias profesionais que non as hai en outro tipo de sectores. Pero o formato que lle teño dende logo máis cariño é o Bamboleo, polo que supuxo, e no que mellor o pasei, no que máis me divertín, no que máis me expresei, no Malicia Noticias. Creo que foi un formato máis meu, por así dicilo, porque estive en el desde antes da súa posta en marcha, casi. Participei en todo o proceso creativo, de deseño do formato, de escolla de casting incluso, entón estou moi orgulloso do que conseguimos con ese programa, sobre todo polo que supuxo tamén durante a época da pandemia. Nos empezamos en unha época moi complicada, arrancamos o programa en decembro do 19 e en marzo do 20 confináronnos, e non seguimos facendo o programa. E foi cando máis medrou o programa en comunidade, en redes, en audiencia, porque a xente agradecía un contido de humor en unha época tamén tan complicada, non? E nós notámoslo moitísimo. Foi un crecemento exponencial en canto a redes sociais, en canto a audiencia fiel do programa, que despois, pois por circunstancias, o programa foi mudando, foi tendo diferentes estilos, pero eu estou moi orgulloso co que fixemos hasta que rematou. Bueno, e agora que xa falamos da túa etapa na radio nestes momentos, tamén da túa etapa na televisión, a pregunta habitual para aqueles profesionais que fixemos radio e televisión en algún momento da nosa vida, porque ademais é a pregunta que sempre, a mí polo menos sempre me cae esa pregunta, con que nos quedamos, coa tele ou coa radio? Claro, a pregunta eu enténdoa, pero que neste caso o Pensando en ti é un formato moi particular, porque se emite pola Radio Galega, pero tamén se emite en vídeo. Bueno, claro, é que agora, con todas estas modernidades que temos, emítese por 20.000 sitios a vez. Exactamente, está en directo, en imaxe, na canle de YouTube da Radio Galega, a través da plataforma A Galega Audio, tanto en audio como en vídeo. E logo é unha cousa que empezaron a facer fai uns anos que me parece moi acertada, que é emitilo en directo, na G2. Porque hai moita xente da que nos escoita que, ao mellor por comodidade, pon a tele, está na cama e pon a tele, porque agora o que é a radio convencional, o aparato de radio, está perdendo moito mercado, por así dicilo. Pasou cando foi o apagamento este que tivemos, non? Que había xente que non tiña na casa, claro, temos o móvil, temos a tele para poñer aí a radio tamén, pero non tiñamos unha radio en sí, non? Entón pareceme unha estrategia moi acertada, así que realmente ao final estou facendo un pouco as dúas cousas, con un formato de radio que sí me gusta, que é moito máis repousado, máis tranquilo. Evidentemente eu nacín na tele, a nivel artístico ou a nivel profesional, quedome ca tele nese sentido porque che permite facer moitísimas máis cousas a nivel de imaxe, pero sí que é certo que para a radio tes que ter unha capacidade comunicativa moito máis grande que na tele, porque transmites só coa voz, na tele transmites co xesto, coa cara, podes superpoñer imaxes, podes aproveitar moito máis as ferramentas que che dan a edición, non? Pero na radio ten ese romanticismo tamén da radio antiga, das radionovelas, agora co podcast tamén reviviu moito ese tema da radio, entón pareceme máis un desafío o poder comunicar só coa voz. Aparte, como cando non había, cando non se retransmitía na tele a radio, pois aquel misterio que había, de como será este locutor, esta locutora, eso agora, claro, gañanse unhas cousas, pero bueno, pérdense outras. Agora non podo ir á radio en chándal, por exemplo. Claro, sí, estar ali arrimado de calquera maneira. Ou que quedes dormido e que che poñan unha canción para disimular, pero xa o dicía o mítico refrán, que repiten moitos grandes comunicadores da radio: se a voz do locutor te enamora, non vayas á emisora. Claro, no meu caso, pois xa saben o que hai. Claro, sí. Bueno, mira, buscando no arquivo, viñetes por aquí polo verán un 14 de agosto de 2020, eu daquela estaba arrancando a facer este tipo de programas, este verán, era a miña primeira temporada. Si, fai 5 anos. Sí, da temporada primeira das que levo eu, que está a sexta, eu daquela era un rapaciño, ainda somos, Dani. Moitas cousas cambiaron, porque daquela, buscando un poquinho de información, falábamos de, pois un poquinho do que estamos a falar agora, non? Da pandemia, de entreter, claro, estábamos metidos de cheo estábamos en pleno meollo do Malicia. Bueno, eu quero che agradecer que me convidaras porque, por si a audiencia non o sabe, comentámoslo tamén naquel programa, eu tive unha posibilidade de facer as prácticas aquí no canal Rías Baixas, o cal vos quero agradecer a todo o equipo, porque me acollestes desde o primeiro día naquel momento, pois como un máis, destes me todas as facilidades, aprendín un montón e para min é un placer volver aquí porque estou en familia con vos. Estás aquí na túa casa, na gran familia tamén de Canal Rías Baixas, pois daquela, claro, falábamos de todo isto e, claro, botando a vista atrás, mira que cambiou o mundo e nós mesmos, non? É dicir, todo cambia, son 5 anos a fin de contas que pasaron xa, que temos xa as nosas costas. Neste tempo, bueno, un poquinho
como evolucionaches ti como persoa, como profesional? Que aprendizaxes fuches collendo, digamos, polo camiño? Pois mira, o máis importante foi, creo que para todos, non? O aprendizaxe da pandemia e seguir traballando en pandemia, concienciarte de que eres un servizo público, que estás aí para entreter, que estás aí para bueno, darlle á xente ese respiro, porque foron momentos bastante complicados para todos, e logo despois tamén aprendín a ter paciencia, porque, bueno, pois, iso, este sector é moi competitivo, ao final tes experiencias moi satisfactorias pero tamén moi frustrantes, porque atópaste a veces sen traballo, ninguén che dá unha explicación de por qué, e aprendín nese sentido a xestionar, non, esa frustración moito e a ser feliz con calquera cousa que faga, a implicarme igualmente, decir, dedicar a mesma enerxía a todo o que fago, coller todos os traballos con ilusión, pero non quedarme con ese pouso, non, de amargura ou de cuestionarme a veces a propia valía, porque pode pasar, non? Que cando pois non tes traballo chegas a cuestionarte se realmente... Sí, a síndrome do impostor, non? Exactamente. Entón, esa para min foi a aprendizaxe máis importante a nivel persoal, e logo a nivel profesional, pois que é unha expresión moi recurrente neste sector, pero a reinventarme, non? Eu empecé fai 15 anos como cómico, humorista, logo fun aprendendo polo camiño o traballo de guionista, o traballo de realizador, que foi o que aprendín aquí con vos tamén. Entón, ao final, é ir buscando esas inquedanzas que tes creativas e ilas plasmando de diferente forma, irte buscando a vida, non? Isto é un camiño de obstáculos, é unha carreira de fondo, todo o mundo di, entón non hai presa por chegar a ningún lado, non? Eu non pretendo ser o novo Galloso, o novo Piñeiro, o novo Roberto Vilar ou o novo Marcial Mouzo. Eu quero facer a miña propia carreira e ata onde chegue. Non teño que chegar a ningún lado. Eu quero ir facendo o camiño, aprendendo e disfrutando. E penso que nestes 5 anos me serviu de aprendizaxe persoal para coller un pouco esta filosofía de vida. Bueno, xa dicíaste agora, neste tempo vimoste como humorista, presentador, tamén monologuista e tamén como músico, podemos decir, xa hai uns anos tamén algún proxecto musical, con Fillos do Estramonio. Bueno, lamentablemente, pois a pandemia foi o que tivo, non? Deixou polo camiño moitos proxectos, moitos programas. Neste caso, pois, decidimos facer un parón que se converteu en definitivo, pero con moita satisfacción de moitas cousas moi fermosas que vivimos todos. Eu gardo moi bons recordos e moito cariño a todos os compañeiros dese proxecto musical, que, bueno, pois tivo, valga a redundancia, o seu momento. A verdade é que eu síntome moi orgulloso de ter compartido eses momentos cos compañeiros de Fillos do Estramonio. E agora, este verán, pois, xurdiu a oportunidade de entrar a formar parte dun proxecto musical que xa está moi consolidado aquí na provincia de Pontevedra, que é Son das Tabernas. Contanos de que vai o proxecto, a ver. Para poñer en contexto, claro, isto ven de que, por se a xente non o sabe, eu formo parte da murga Os do Valdo Lérez, que todos os anos participa no concurso de murgas do Carnaval de Pontevedra. Que sempre transmitimos aquí en Canal Rías Baixas. Exacto. Entón, Johnny Wimil, que é un pouco o líder desta murga, tamén é o que lidera o proxecto musical de Son das Tabernas dende fai tamén, xa fai máis de 10 anos. E nos últimos tempos teñen collido moita sona, non? En toda o que é a provincia de Pontevedra, porque teñen un proxecto musical moi interesante, baseado na música tradicional, pero ao mesmo tempo con ese espírito verbeneiro, non? E este verán, a principios de verán, o guitarrista que tiñan, Damián, pois por motivos profesionais non podía compaxinar, e Johnny propúxome se me apetecía, non? E eu, claro, a min só me tes que tocar as palmas e eu bailo. E xa vas, non? Claro, claro, a ver, eu justame máis a festa que a un tontumboli, entón, pois, dixen, claro que sí, de cabeza. Pero decíame, mira que estou en Pontevedra, tes que ir e vir, dende Arteixo e tal, non me importa. O sea, en canto me dixo, queres? Xa dixen, sí. Están os da Penove encantados. Rápida, sí, vamos, estoulle pagando a xubilación a máis dun das cabinas, pero sí, a verdade é que pois supuxo tamén un reto, porque foi, bueno, retomar o tema da guitarra, que o tiña un pouco abandonado. Claro, o papel que xogaste dentro do grupo é o guitarrista. Voz tamén ou sí, facer coros, un poquinho de coros tamén. Coro, vale. Pero tamén me apetece e agradezo ese estar un pouquiño nun segundo plano. Quer decir, estou moi agradecido con iso, porque divírtome igual, os membros do grupo xa son todos coñecidos, para min xa os coñecía porque moitos forman parte da banda da Murga. Supónme tamén facer outro tipo de vida social, moi sana, son todos rapaces maravillosos, divertidos, logo son todos grandes músicos dos que aprendo todos os días, porque é unha pasada. É dicir, ainda que pensedes que é un grupo de charanga, de pachanga, son todos músicos moi profesionais.
Entón, para min tamén é un aprendizaxe, é un reto, é ter ese desafío que a veces necesitamos para sentirnos tamén un pouquiño vivos, non acomodarte. E logo, pois, é carallada. A ver, Dani, que che vou a dicir, é ir a pasalo xenial, é dicir, eu lembro a actuación que acabamos de ter recentemente agora, por exemplo, na Festa Corsaria de Marín, foi unha pasada, o sea, como conectamos co público. E por outra banda, tamén é algo que eu agradezo moito que non perder o contacto co tradicional, ca música de raíz, porque eu levo toda a vida ligado a música e o baile tradicional. Que isto foi traerte un poquinho casi como que a túa infancia, non? Porque creo que xa de neno, non? Era cando xa entraste en contacto coa música tradicional, non? Justamente, e agora, pois, por motivos profesionais, tiña que permanecer un poquinho alonxado diso, e claro, o ter unhas gaitas, un acordeón, unha pandeireta, aínda que logo fagamos música máis de pachanga, sabes? Pero non perder esa esencia do tradicional e cantar cantigas de sempre, pois de treixadura, de tal. É como, bueno, reconectar con iso, que ao final, pois, tamén é un valor engadido para min que ten o grupo. E ademais que, claro, pois vexo que moven tanta xente que ali onde van arrasan, que hai xente que xa o sigue de forma fiel a toda canta actuación teñen, pois é moi bonito, eso, non? O sea, que o público entregase, digamos, a causa, non? Totalmente. Eu, claro, xa máis ou menos sabía un pouco de que iba o proxecto antes de aceptar, pero ata que estás en riba do escenario e ves como, non, conectas coa xente, falos bailar, falos cantar, pois moi satisfactorio nese sentido, claro. Bueno, tedes un disco, non? Non sei se xa está disponible no mercado porque estaba a piques de sair agora estes días, non? Agora a finais de agosto, non? A finais de agosto está o disco Arrancadeira, que, bueno, pois ten 12 temas, se non me equivoco, e dous deles que xa se presentaron no seu día aos premios Martín Codas da música, co cal o grupo foi finalista, competindo contra... que mira que se presentan propostas aos Martín Codas da música. Finalistas, xunto coa Orquestra Los Satélites e a Banda da Balbina, que foron os que finalmente resultaron gañadores, pero claro, estamos falando de, quizáis, a orquestra máis enlleira de Galicia, é unha banda de verbena, como a Banda da Balbina, que ten tamén unha traxectoria incontestable, entón moi satisfeitos por esa banda. E presentáronse con dous temas que son Tratante e Verbena, que do de Verbena fixemos o videoclip tamén en xullo, estreouse en agosto en todas as plataformas, e agardamos pois tamén que o disco teña moi boa acollida. Vai estar evidentemente en digital, pero tamén temos pensado sacalo en formato físico, en disco, porque hai moita xente que ainda lle gusta non ter aí o... Claro, e achegas e dixe, non vendedes discos, non vendedes camisetas, non vendedes tal. Bueno, que ainda lle gusta, corríxome, que ainda lle gusta ou que lle gusta volver, non? Como na época na que volvimos tamén aos vinilos, non? Que lle gusta, pois, recuperar iso, porque parece que se perde un pouco a esencia da música se non o temos na casa en físico, non? Claro, que ademais tamén é unha maneira, non? De que a xente te teña máis presente, porque, pois iso, nun sin carné, hai xente que anda co radio CD, ou na casa, ou tal. É dicir, é un formato que eu creo que vai tardar en desaparecer e que tamén nos sirve para facer ese pequeniño aporte de merchandising, que é sempre interesante, non? Bueno, xa dicías agora que tedes moita axenda por diante, por exemplo, na noite na que estamos a emitir este programa, estades no Rocha Folk en Tui. Sí, unha pasada. Logo temos máis datas, así no máis inmediato, tamén un poquinho para que a xente vaya tomando nota, non sei se te acordas de memoria, se non as teño aquí, así que non te preocupes, porque como estou co tema do sono cambiado, estou con memoria a curto plazo, non te preocupes, porque son ademais propostas que lle van a interesar especialmente, bueno, pues a todos os espectadores que nos están a seguir por Teledigo, porque son, bueno, ten moita forza, non, o grupo aquí nas Rías Baixas, e neste caso na zona de abaixo, día 24, sábado, este sábado 24, estades en Mondariz, e logo o 6 de setembro estades en Darbo, no Concello de Cangas, e que xa vemos que non parades, e que supoño que pouco a pouco iredes completando, non, ese calendario, non? Pois sí, o máis forte quizáis é xuño, xullo e agosto, pero logo sempre setembro, outubro, quedan algunhas datas soltas. E a miña idea, a miña humilde pretensión tamén é irlos levando un pouquiño cara ás Rías Altas, porque eu creo que é un proxecto que pode gustar moito na miña zona, moi diferente a calquera proposta das que se fai ali a nivel de verbena ou de festa. Estamos como moi afeitos ao que é o grupo tradicional de música de sempre ou logo xa a proposta máis de verbena, pachanga e demais. E entón eu creo que isto é unha proposta que mestura moi ben as dúas cousas, non? Os dous conceptos. E penso, humildemente, que sí que pode gustar, e eles xa o saben, que a miña intención é, de cara ao 2026, se me seguen aturando, porque como din eles de momento estou a proba, pero sí, tamén ir buscando algunha data interesante por ali pola miña zona, porque, vamos, eu creo que o proxecto
aparte de que musicalmente está moi consolidado, o que che dicía, non? Son todos grandes músicos, sona moi empastado, moi conxuntado. Eu creo que a nivel de proposta escénica pode ser moi interesante. Bueno, pois falamos antes dos espectadores de Teledigo, pois despedimos os espectadores da televisión de Ferrol, pois que metan presión para que Son das Tabernas pois vaya tamén polas rías altas. AP9 ten que facturar, que carai. Bueno, pois se te parece, Pepe, rematamos, xa decías ti agora, con ese... xa estamos fora de tempo, levamos xa 30 minutos xa de entrevista. Poñeme a falar. E rematamos, se te parece, pois con ese videoclip de verbena, de Son das Tabernas, así que nada, foi un placer. Quedamos con ese videoclip, vámoslo ver de contado para pechar este verán desta semana, pero non sen antes pois brindar con Martín Kodax, por suposto, Pepe, e agradecerche pois unha vez máis a túa visita ata cando queiras. Agradecervos a vos o convite, graciñas, saúde. Hai verbena en 4 pueblos, non sabemos donde ir. Veínate ben, marchamos xa, a que hora ves? Xa vou pra lá, coa comisión, imos beber, ponme un cubata, eu quero licor café. A polémica de sempre, as orquestas que van caras. Neste pueblo non hai cartos, pero traen a panorama. Regatean os gaiteiros que van tocar no Vermú, gastan miles de euros en foguetes, pim pam pum. Peínate ben, marchamos xa, a que hora ves? Xa vou pra lá, coa comisión, imos beber, ponme un cubata, eu quero licor café. Da festa o campo estaba rotado, ainda van esas parellas que se divirten bailando. Logo xa non queda nadie, casi chegando ao final, 4 borrachos saltando e outros 4 polo chan. Peínate ben, marchamos xa, a que hora ves? Xa vou pra lá, coa comisión, imos beber, ponme un cubata, eu quero licor café. O problema ven agora, temos que marchar pra casa, a ver quen leva o coche, imos todos como anasas. Xa na primeira rotonda espera a Guardia Civil, con palabras moi amables el les dinche sopla aquí. Peínate ben, marchamos xa, a que hora ves? Xa vou pra lá, coa comisión, imos beber, ponme un cubata, eu quero licor café. Peínate ben, marchamos xa, a que hora ves? Xa vou pra lá, coa comisión, imos beber, ponme un cubata, eu quero licor café. Champán. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo.